Somos alumnos do IES Porto do Son. Nós somos un grupo de bastantes alumnos que traballamos neste proxecto subindo vídeos á rede. Xa poden ser curtas ou poden ser de autores que veñan aquí ao noso colexio. Todo o que aproveitamos para gravar aquí. Son eu a muller que agora ocupa esta casa. Podes ver así como a nosa curtametraxe de medo, podes ver diferentes vídeos. O noso profesor de audiovisuais, que tamén é profesor de galego, ocorreuselle que os rapaces pois tamén coñecésemos máis sobre ese mundo da cámara e todo iso. Entonces foi cando empezou a facer curtas ou vídeos pequenos ou diferentes cousas. A curta Mar, tuvemos a colaboración de Pico, que é un actor galego boísimo, que nos axudou. A nosa curta chamase Medo, trata sobre unha fantasma que vivía no colexio. Nós estamos a facer unha especie de musical. A experiencia, encantoume, sabes, foi algo diferente. Pois facíamos isto porque nos divertíamos e porque pasábamos moito tempo xuntos todos, que nunca estábamos xuntos, porque vivimos en zonas diferentes. Tamén, sobre todo, aprendes a traballar en grupo, porque é complicado sin discutir, porque cada un ten as súas ideas e algúns moi marcadas, entón é moi complicado traballar todos en grupo. As demais optativas non me parecían moi interesantes, pero sobre todo audiovisuais gustábame porque dábache moita máis libertad para crear, sobre todo porque andabas con cámaras ou facías algo propio, tiña algo que facer ti, non che daban feito xa.